As cousas están moi igualadas en terceira autonómica. O Atlético Chantada cedeu 3 puntos en Quiroga e, aínda que empatado a 19 co Arenas, chega ao parón de Nadal de segundo. O resultado foi xusto, mereceu ganar o Quiroga, pero bueno, tamén o campo non estaba en moi boas condicións, de aí que non podemos facer o noso fútbol de toque que levamos levando estes últimos partidos. Xa che digo, o campo estaba bastante defectuoso, entonces só podíamos xogar ao patadón, era imposible xogar ao toque, de combinar, e bueno, sabíamos que non podíamos cometer ningún error, porque un error que cometeramos nese campo, se como estaba a circunstancia do campo, non podíamos facer nada. Así foi, a media hora de partido, un fallo que tivemos atrás, marcaronnos o 1-0, e bueno, daí fomos un pouco arriba, xa na segunda mitade, pois xa nos últimos minutos foi que nos marcaron os outros 2 goles, xa fomos ao desesperado buscando os puntos, pero bueno, non pudo ser. Os de José Ángel non xogarán ata o día 6, polo que neste parón para Miguel hai que facer unha reflexión sobre a derrota e seguir preparándose. Este descanso debería ser para reflexionar, para intentar facer unha mini pretemporada, desde o meu punto de vista. E bueno, porque se perder un partido non pasa nada, e o que hai que intentar é sacar cousas positivas da derrota, intentar arreglar fallos, seguir como estamos hasta ahora, porque se perder un partido tampouco hai que alarmarse. Tanto Arenas como Atlético Chantada van empatados en todo, 19 puntos, 9 gañados, 2 empatados, 2 perdidos e 12 goles encaixados. Só gañan os goles marcados aos chantadinos que levan 37 por 28 do Arenas.